Ola, son Rosario Sarmiento Escalona, son a responsable do proxecto Arte máis Muller máis Galicia, que trata de poñer voz ás mulleres artistas que traballaron en Galicia durante todo o século XX. A razón, o documental artéllese en dous partes, unha primeira parte que fai un percorrido histórico desde comezos do século XX hasta as primeiras xeracións de artistas formadas na Facultade de Belas Artes de Pontevedra, vendo cales son as aportacións de todas estas artistas ao longo da historia, en algunos casos mulleres artistas con moi pouco recoñecemento ou incluso nulo recoñecemento na historia, e unha segunda parte que son as propias artistas mulleres as que coa súa palabra poñen voz a súa reflexión sobre as dificultades de ser muller e artista na Galicia do século XX, incluso nestes comezos do século XXI.